Persoalmente, o Plan Revitaliza tratase dun modelo diferente e dun enfoque diferente. Este enfoque é descendente, mentres que o que vin na India era ascendente. O que estamos a facer en China tamén é ascendente. Aquí estou a aprender como os expertos colaboran co goberno para finalmente traballar coas comunidades e conseguir así que a xente se involucre e participe. Ata o de agora, e baseándome na miña investigación, non atopei nada similar noutras cidades. Chamámoslle enfoque descendente, que significa que parte do goberno, que o iniciaron os funcionarios do goberno e que despois trataron de implementalo na cidade, traballando cos expertos para involucrar pouco a pouco aos cidadáns e a xente da comunidade. Creo que isto é ideal porque realmente promove esta participación activa. En China, a maioría dos investimentos procedentes do goberno céntranse na incineración. Así que agora estamos a intentar que o goberno non vexa residuos alimentarios como residuos, senón como unha perda de recursos. Existe un enfoque que funciona en diferentes cidades e países. A pregunta é, como podemos convencer o goberno? É como se traballásemos ao revés. Tratamos de aprender das experiencias de diferentes países para poder implementalo en China, tendo en conta a nosa situación. E crear un modelo exitoso e despois dicirlles, mirade, funciona en España e na India, e o goberno español apóiao, polo que deberíamos probar.